O Consello realmente naceu xa con unha idea moi clara de que a cultura tiña que ter en conta o feito científico, os feitos da ciencia, porque a ciencia de alguma maneira constituía parte da cultura contemporánea e, polo tanto, non podía excluirse en ningún momento, en ningún sentido do que eran as áreas de traballo do Consello. De alguma maneira, era tamén herdeira da idea que tiña o Seminario de Estudios Galegos, porque o propio Seminario de Estudios Galegos, que para algúns poido ser o antecesor do que é o labor do Consello da Cultura Galega, tamén tiña moi claro que as seccións científicas estaban e formaron, de feito, parte da estrutura interna do Seminario de Estudios Galegos. Polo tanto, o Consello xa naceu con esa idea desde o primeiro momento. E na primeira configuración do Consello existía unha área que se chamaba de Patrimonio Natural. Patrimonio Natural no sentido de estudar, recoñecer, poñer en valor todo o que existía da natureza en Galicia. Porque a natureza era un signo importante da nosa identidade. Por lo tanto, o Consello sempre entendeu que eso debía ser unha das áreas que cultivou desde o primeiro momento. Dentro desta, podemos chamarlle primeira xeira, ¿no?, donde o Consello só tiña como área científica a do Patrimonio Natural, os dous proxectos máis importantes que tivo, que foron proxectos que tiveron unha fonda repercusión nos medios, vamos chamar de científicos e naturalistas galegos, o primeiro foi A Natureza Amenazada. A Natureza Amenazada, de alguma maneira, é o libro vermello da natureza en Galicia. Ali estaban recollidas todas aquelas especies, vegetais e animais, así como lugares de interés xeolóxico que tiñan perigos de extinción, de conservación. Isto, repito, era a primeira xeira, porque despois, andando o tempo, houve dúas áreas dentro do Consello que trataban o tema da ciencia. A de Patrimonio, que se mantivo durante moito tempo, e despois naceu a área de Ciencia, Natureza e Sociedade. A área de Ciencia, Natureza e Sociedade tiña outros objetivos. Tiña, de alguma maneira, facer presente a ciencia como cultura. Non só a ciencia do patrimonio natural, que era unha área moi específica, sino, por exemplo, a ciencia, vamos chamar das matemáticas, a ciencia, por exemplo, da química, da física, da xeoloxía, en fin, de todo o que, de alguma maneira, entra dentro destes apartados. En ese sentido, o que intentaba era fundamentalmente ver, por unha banda, como a percepción da ciencia existía en Galicia. Cales eran as claves da percepción científica? Estaban moi adiantados, estamos moi atrasados, cal era o noso nivel nese sentido? Despois tamén facer asequible a ciencia, que a ciencia se achegase realmente a todos os públicos, non só aos especializados. En ese segundo nivel, eu diría, por exemplo, que foi moi importante o traballo de Xurxo Mariño. Xurxo Mariño fixo un labor didáctico de divulgación científica a través do portal, máis ou menos con unhas entregas cada 15 días, ás veces pues, cada mes, pero bueno, unhas máis ou menos periódicas, e que despois se recolleron en dous libros. Dous libros que intentamos, ademais, que foran non só de divulgación científica no sentido clásico de textos, sino que tamén levaran incorporado o humor. Entón, isto diríamos que é como a segunda xeira. En esta segunda xeira hai máis proxectos importantes, pero probablemente, quizáis o máis relevante neste momento, que está aínda en marcha, pique de rematar, pero está aínda en marcha, é o Álbum da Ciencia. O Álbum da Ciencia é a biografía de os científicos máis importantes de Galicia. Nestes momentos son 300 biografías as que temos máis ou menos, moitas delas rematadas, algunhas xa en trance case de remate e outras en preparación. Pero iso que rematará dentro de máis ou menos uns meses é tamén un proxecto moi relevante dentro desta segunda xeira donde dous aspectos da ciencia, o patrimonial natural e o conxunto da ciencia como cultura son os que nos tiñamos considerado. Bueno, a liña de elaborar uns cantos cómics, que 4 cómics exactamente de divulgación científica, foi un pouco tamén pensando en que a ciencia había que achegala a todas as capas da sociedade. E probablemente unha das capas máis interesantes e máis permeables a todo este tipo de cuestións é a capa infantil. Entón, decidiuse que non había ninguna experiencia en Galicia neste sentido facer cómics de divulgación científica sobre a auga, sobre o solo, sobre a alimentación, mesmo cando foi o problema do Prestige, sobre a Marea Negra,
Entonces foi tamén unha experiencia interesante porque se xuntaba, por unha parte, a idea que nacía dentro da sección, despois unha escritora como era Marilar Alexandre, especializada en literatura infantil, e despois un dibuixante tamén moi recoñecido en cómics como era Fran Bueno. Entón, xuntando, digamos, eses tres factores, saíron esas catro cómics que creo que tamén que é unha boa tarxeta de presentación do que son os intereses do Consello. Non só a amplitude, vamos a chamarlle cultural, non nese sentido de abranguer prácticamente tanto as letras como as ciencias, sino tamén de que quere chegar a todos os sectores da sociedade, non só os sectores cultos, non só os sectores que leen de sempre en galego e temas galegos, sino aos sectores máis, vamos a chamarlle, incipientes, que poden ser o futuro, a nosa canteira da cultura científica e da cultura galega en xeral. Unha vez que se rompeu, por falar así, esta barreira dos 10 ou 15 primeiros anos onde de alguna maneira se estaba facendo algo que non se tiña feito ata agora, o Consello entrou nunha dinámica, vamos chamarlle, progresiva, pero non xa tan evidente ni tan rompedora como foi a primeira, porque xa, de alguna maneira, estaba desbloqueado, estaban postos os alicerces do que é a nova cultura, vamos chamarlle, científica ou en xeral de Galicia. Pero seguiu traballando xa non tanto con congresos, sino con informes periódicos, informes que daban conta do que é a cultura galega. Xa non eran tanto congresos, que de alguna maneira había outras entidades que podían facelos, sino informes cada vez máis específicos. O observatorio, de alguna maneira, o portal tamén é un algo moi moi significativo, porque de alguna maneira proxectou o Consello a un mundo de, vamos chamarlle, de persoas que están moi atentas a todo o que é a rede, a todo o que circula pola rede. Polo tanto, todo isto foi o ir medrando, o ir situándose o Consello na cultura galega. Eu creo que neste momento estamos tamén noutra situación, vamos a chamarlle, crítica, en dous sentidos. No sentido de que estamos nunha crise económica, nun problema generalizado da sociedade, pero tamén nunha crise no sentido máis positivo que ten a palabra, senón de cambio, de reorientación cara ás novas expectativas, forzado, de alguma maneira, tamén pola crise económica. Entón, eu diría que hai como estas dúas etapas no Consello, desde o meu punto de vista. Esa inicial rompedora de poñer as bases fundamentais da nosa cultura actual, unha segunda etapa, vamos chamar de cruceiro, non? De traballar e ir cambiando un pouco a formas máis actuais. De alguma maneira se estaba traballando ao principio como se traballaría, por exemplo, na Xeneración Nos ou un pouco nos Seminarios de Estudos Galegos, e agora estamos traballando xa con as ferramentas do século XXI. Todo eso foi o cambio desta última parte, e agora estamos nunha búsqueda de novas alternativas, de novas opcións do Consello. Para mí serían como esas tres, as grandes etapas históricas que, do meu punto de vista, vivín e gocei, de alguma maneira.